Hola, bo día. A ver, vouvos ensinar a entrar no servicio de mensaxería para que volades enviarme algunha mensaxe. Vou entrar como se fose un alumno, por exemplo, co meu usuario de proba. Que está matriculado nun curso do Departamento de Tecnoloxía na ESO, que vai ser Informática 4. Vou no buscar. De acordo? Moi ben. Se vou ao meu perfil e vou a mensaxes, vou atopar todos os contactos. Bueno, elixo o curso Informática 4. Vou a atopar todos os contactos que existen, vale, neste sistema. Entón, vou a coller, por exemplo, o meu, que é a profe, vou enviar unha mensaxe. Cando eu vos conteste, se tedes ben configurado o correo electrónico dentro do aula virtual e non tedes o non responder @edu.xunta.es, e vos enviará unha copia da mensaxe ao voso correo electrónico. De acordo? Se non o tedes, pois vai ser máis complicado comunicarnos, polo tanto, cambiade este non responder @edu.xunta.es polo correo electrónico, un correo electrónico real, e suxerería permitir ver o meu enderezo de correo electrónico únicamente a outros membros do curso ou agochar o non o meu correo electrónico. Como vos queirades. Veña, graciñas, chao.